Eso non temos palabras, non. Xa levamos dous meses e pico e estamos abraiados realmente. A xente ten unha resposta que é increíble, increíble, porque o de hoxe levantarse as horas que nos levantamos, botar tanto quilómetro para cá, chegar ali, estar dúas horas e media ali, que hoxe me parece que batimos un récord ali de berrar ali os madrileños, non? Estar ali tres horas e volvernos xa ahora outros tantos quilómetros, bueno, iso é digno de admiración para toda esta xente, verdad. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo e non deixan nada. Eles comen todo, eles comen todo e non deixan nada. A ver esa moral de Galicia, me cago en la mar. Non toma en serio a gravedade desta situación. Despídese dos compañeiros, pensade outros sancionados, da represión en general, dos limitados, que se practica tortura sobre eles para que deixen o centro. Decir que así como viñemos a Madrid, volveremos a Mangualde, e se hai que ir ao país, iremos a París. E se hai que ir aos centros de decisión política, iremos. Non nos cansaremos, inda que paramos os camiños con un miserable bocadillo, o faremos, porque o faremos coa moral que nos dá a solidaridade de clase, de traballadores, que son os que moven a riqueza para tanto mangante, tanto ladrón e tanto represor. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo e non deixan nada. Bueno, a concentración do día de hoxe aquí na sede social do grupo de que ten o grupo, non, en Madrid, ven derivada por dous motivos, non? Primeiro, facerlle saber, non, a dirección do grupo, que Paco de Vino están solos frente a esta injusticia que se cometeu por parte da Dirección de Recursos Humanos contra estes dous compañeros de traballo. E en segundo lugar, facerlle chegar, neste caso, novamente a Dirección de Recursos Humanos da Península Ibérica, pois un escrito, non, en aras de poder abrir ese diálogo que, segundo parece, eles están dispostos así a facelo se realmente pois paramos un pouco coas concentracións que estamos levando a cabo a nivel de país en Galiza e incluso a nivel de Estado, non? Por a nosa parte, puxemos a nosa grande area, esperemos que agora sí o grupo, neste caso, tome nota e reconsidere esa decisión adoptada polo señor Cedrón, o director de Recursos Humanos do centro de Vigo, e teña ben manter esa reunión para poder buscar unha salida. Nada máis. A xente ten que estar organizada, e evidentemente a CIGA está dando un voto aquí de confianza e de ben facer, que realmente, pois eso, estamos pois moi contentos, moi abrallados. Parece que non, pero a pesar das cabezas das xentes que se vai xa encontrar a empresa, non? Cando estamos saliendo na pancarta na empresa, pois que algo quede aí, que algo quede aí. Entón, pois a ver se isto será un punto de comenzo, non, para todas estas manifestacións. A todas partes chegan os vampiros, pousan nos predios, pousan nas calzadas. Se alguén se engana co seu arsisudo, elles franquea as portas a chegada. E como se pode entender que un home con ese currículum pode estar a frente das relacións humanas no 2014. Eso non é entendible, salvo que se entenda que os traballadores desta época hai que tratálos como negros franquista. E se así é, nos tamén temos o manual da era franquista, que non o recordamos. E se hai que votar como se adoitaba, o faremos, porque a dignidade non estamos dispostos a entregarla, ni a Zenón, ni a PSA. ¡Viva los trabajadores!